Suena a min moito, muchísimo, porque iban de aquí consultar con ela cualquier cousa de religión ou dos defuntos, ou de a vella das campas, se chamaban. A vella das campas, que vivía nas campas? Nas campas. Que aí abaixo do Castropolo, por aí, por aí, por aí, por esa zona é. Me recuerdo que me dicían a min unos que fueran allí que tenía sempre, sempre, sempre la casa rodeada de pájaros. Estaba chen de páxaros alrededor. Siempre rodeada de pájaros la casa de la vieja de las campas. Y cualquier cosa que tenían que consultar sobre difuntos ou así, iban allí e solucionaba. O sea, ellos que iban por si tían que dar misas pal difunto ou, Sí, cualquier cosa. Cualquier cosa, non? Cualquier cosa. E de que ano estaremos falando? Esa muller, a vella das campas, en que año sería eso? Pois sería, yo que sé, sería por el 18. El año 18, 18. Sí, 19. Xa en 1898, Bernardo Acevedo falaba dunha muller en San Polo, no mesmo concello de Bual, a la que iban consultarlle os familiares del morto, o mesmo que inda fían coa bruxa de Brañavara hasta bei pouco.